empate a un, pero comezamos por unha secuencia que aconteceu ao final do partido. Comezamos polo final. Sí, foi esta secuencia donde estaba o adestrador do Racing, Ricardo, que parece que tiña aí algún cruce, non foi cruce verbal, máis ben xestual. É que se achegou ata en 3 ocasións, ata a bancada. Con afeccionados do Racing. Isto é algo habitual, non, Diego? Que ao final dos partidos, xogadores, sobre todo nos partidos da Malata, vos acheguedes a onde estamos afeccionados. Sí, sempre imos agradecer a máis preto os afeccionados o apoio que nos dan, e, bueno, sucedeu isto que, bueno, vin as imaxes, pero descoñezo o que pasou realmente, o que se dixo. Bueno, xa che digo, Ricardo é un entrenador moi pasional, pero é moi boa persoa, está moi comprometido co Racing de Ferrol. Bueno, aí temos como... eu creo que a cousa en algún momento foi pouco quente, pero... El non quería marchar de todo, el ia cara lá porque lle obrigaban, entre Diego Maceira, Joselu, pero acababa volvendo, porque tiña algo aínda, algo dentro, non? De feito, a cousa acabou ben. Sí, pero, home, antes hubo... Aí estaba dicindo, eu non me encarei con ninguén, parece que é o que di, non? Pero claro, ir ata aí esas 3 veces, claro, había que escoitar despois, non? As súas explicacións na rolda de prensa. Vímolas escoitar de xeito íntegro o que dicía e o que pretendía aclarar. O certo é que, ao final, había unha conversa, entendemos, relativamente amigable, e cando se marchaba Ricardo, os berros da afección eran de Racing, ou seja, que se houbo algunha diferencia de pareceres, ao final acabaron todos convencidos, e o que é o importante, que tiren todos na mesma dirección. A ver, ¿y qué he dicho? Bueno, yo no he dicho nada, son los gestos. ¿Qué gesto he hecho? ¿Puedes hacerlos tú ahora mismo? A ver, ¿puedes hacerlos? Corporales que sí que indicaba que estaba haciendo. Pero dime un ejemplo, a ver, porque es que yo... Que no lo voy a repetir, pero... Pero repítelo. No sé por qué, yo siempre... Pero es igual. Pero es que si tiráis la piedra, no escondáis la mano, porque yo no he hecho ningún gesto. Si me toca aquí, sería un gesto instintivo. Para empezar. Segundo, no he dicho ni mu. No he dicho nada. Lo único que me ha acercado a agradecerles que hayan venido. Así que lo que pasa es que vosotros estáis sacando del contexto todo lo que he hecho yo. Yo, honestamente, te digo que no he hecho ningún gesto, que no he discutido con nadie y ni me he encarado, porque encararse es decirle algo a otra persona en tentativa de amanecerle. Y yo eso en ningún momento lo he hecho, porque no he dicho nada. Lo único que he hablado es decirles muchas gracias por venir. No me he encarado con nadie, porque ha habido un aficionado que me decía que me había encarado. Y digo, si es que yo no me he encarado, vengo a agradecerlo. Es lo único que puedo decir, darle las gracias a la gente por venir, por apoyar al equipo. Y si alguno se siente que yo me he encarado, que le he faltado el respeto, les pido perdón desde aquí, pero no era ningún... Vamos, es que estoy con la conciencia tranquila, vamos. Quedote claro, Diego? Sí, bueno, é o primeiro que vai sempre a agradecer aos aficionados, e, bueno, creo que non é momento para separarnos, ni moito menos. Temos que estar todos xuntos. Sobre todo co xuntos. que ven ese partidazo da vindeira xornada ante o Toledo. Exactamente, temos que estar todos xuntos e ir a polo partido. Bueno, Gus, todo isto pasaba despois dun encontro no que máis que menos pensaba, vamos, Racing conseguirá os 3 puntos, están moi necesitados, ante un Cerceda prácticamente sentenciado, pero non foi así. O que pasa é que o Cerceda está competindo moi ben nas últimas xornadas, gañou en Toledo, empatou o Fuenlabrada. Non sei que partido agardabades, Diego, se cumpliron as expectativas que tiñades ao principio ou na previa. Sabíamos que iba a ser un partido moi complicado, un equipo que prácticamente, bueno, sí que está moi lonxe da permanencia, pero dan sustos, como que ni ao final pues encontramos con gol en contra e para reaccionar pues foi-nos difícil, intentamos xenerar ocasións, nos costaba, o campo non estaba ben para mover balón e, bueno, ao final encontramos o empate e non podemos máis. Estamos vendo unha ocasión de Joselu moi clara, despois esta de Maceira e este o gran gol anotado por Luariz, o centro dende a dereita e o detalle absolutamente fantástico. Agora nos dirá Charlie como vai Nanquisa.
Segue igual, segue gañando Jorge. o gol de Jorge. Bueno, pois este gol de Luariz que é absolutamente espectacular e agora tocábamos a vos, Diego, unha papeleta moi complicada que era a de remontar. Na vosa situación na que estades, un gol por debaixo, da igual que sexa o Cerceda ou calquera outro equipo, sempre son momentos moi complicados. Sí, cando estás na parte baixa da táboa sempre falta de confianza. Ás veces, bueno, remontar os partidos para os equipos de baixo pois custa, pero creo que tivemos oportunidades suficientes para facelo, pero non, bueno, non estuvimos atinados ao 100% e, bueno, sacamos un punto, pero claro, tiveron despois ocasións por falta de equilibrio defensivo, evidentemente por ir por partido, evidentemente. Non sei se en algún momento incluso temestes de non poder sacar o punto, porque o gol de Joselu chegou a falta de 10-12 minutos para o final. Sí, a ver, tivemos ocasións, pero eu creo que evidentemente unha iba a entrar. Desgraciadamente non entrou ninguna máis, pero tivemos ocasións, esa mesma de Pablo Rey, unha falta perigosa, moitas máis, Fransota da anterior, e, bueno, tentámoslo por todos os medios, pero non puido ser. Aí estamos vendo o acoso do Racing que acabou culminando co gol marcado por Joselu. A pregunta, Diego, na casa está sacando bastante ben os partidos, que vos pasa fora? Bueno, intentamos competir como na casa, pero é verdade que a casa, bueno, o campo é dunhas dimensións que nos axuda a ter espacios e ser máis peligrosos en ataque. Penso eso. Estamos vendo un golazo espectacular de Joselu, porque o remate Se remate para poñer nas escolas, non? Marcando os tempos, xirando... absolutamente prodixioso. E este é unha ocasión clarísima a prol do Cerceda, David Álvarez. Ten moito mérito como está o Cerceda competindo, na situación na que está. Xusto despois do gol de Joselu. Claro que ao final chegaron esas oportunidades do Racing de Ferrol, a verdade é que puido caer para calquera dos dous equipos, un empate. Queremos ver como consideraban os adestradores. Queda todavía tiempo de reacción, muchos puntos, 6 por 3, 18 puntos y el equipo se le ve bien, se le ve compacto. Es difícil que nos ganen y yo confío mucho. Os resultados pois non foron positivos, pero ahora están chegando desa maneira, punto a punto, que non sumas moito, pero bueno, o equipo vedes que traballa, que vai ser moi difícil que nos ganen. Como sempre facemos cando hai un derbi, repasamos esa clasificación que ten só en conta os enfrontamentos entre os nosos equipos desta segunda división B. Seguen encabezando a clasificación o Celta B, con eses 19 puntos, o Pontevedra ten 15, o Fabril 14, o Rápido de Bouzas 13, Coruxo e Racing 12, e o Cerceda, pois que tamén é pecha cancelas nesta tabla. Vamos con Charlie, que creo que tens aí unhas cuantas preguntas dos nosos enxogueiros, non? Para facerlle a Diego. A Diego, sí, aparte, bueno, de entrada, gracias, porque é un día que supoño que entendes que algunhas das preguntas hoxe van ser moi en serio. Imos comezar xa. Julián, que lle dis a afección do Racing para estes derradeiros partidos, neste momento? Bueno, eu penso que non hai que dicires nada. Creo que nos están apoiando en todos os partidos, están vindo afora, en Cerceda parecía que xogábamos na casa, e penso que temos que seguir así, e bueno, apoiar o equipo, sobre todo, e non partirse por estas cousas, porque a verdade é que estamos todos comprometidísimos e o míster o primeiro. Cris Chispa di que se crees que vos salvaredes? Necesitamos facernos fortes na casa, temos opcións, moitas opcións de salvarnos, evidentemente, e todo pasa por gañar o Toledo. Si pregunta como ves ao Depor, ainda que xa comentaxes máis ou menos antes. Despois nos bombea Louros, crees que poderías ter un posto na plantilla actual do Deportivo? E tamén pregunta, por que non crees que se aposta máis polo Fabril? E se trae a Muntari para 6 meses? Bueno, os laterais do Deportivo creo que están ben cobertos, despois a canteira, bueno, sí que boto de menos algún xogador da canteira no primeiro equipo, polo menos, bueno, pues, convocatorias, e despois as circunstancias que está o Deportivo, pois é difícil que poña un chaval, bueno, pode ser un marrón na situación que está, pero sí que botas de menos. A seguinte era moi semellante, e non sei por Rodríguez se non crees que deberían ter máis protagonismo xogadores sub-23 do equipo, así que pasamos á seguinte, di Eusón, se pode unha proposta ben intencionada como a prima da Ribera, entendo que a da viaxe, por salvarvos, converterse nun arma de dobre fío respecto á afección?
A ver, nos pensamos no fútbol, en gañar os partidos, en salvarnos. A prima motívanos, evidentemente, todo motívanos, pero bueno, con ou sen prima, o equipo ten que salvarse. É un regalo, é un apoio que, bueno, que o presidente pois, ofreza algo por algo que temos que facer, e, bueno, hai algo máis que se agradece moito, pero nós, os xogadores, estamos centrados en que, bueno, temos que ganar, salvarnos sen ou con premio. Alberto di, Diego, despois dos desplazamentos de onte da afección e xogándonos o que nos xogábamos contra un rival descendido prácticamente, non consideras como malo ou moi malo o voso partido? Somente valía a vitoria, di. Sí, bueno, evidentemente os 3 puntos era un partido marcado no calendario, os 3 puntos era polo que íbamos, pero sí que realmente, se calificas o partido, pois, se non consigues os 3 puntos, é malo. Bueno, foi seguimos aí, o seguinte, o que ven é o importante, realmente. Diego fai unha pregunta doble, a primeira é que crees que o problema deste Racing, que acabas de contestala, a segunda é moito máis específica, e di, pensas que pode haber problemas entre Ricardo e o plantel polo enfrontamento no Roxo coa afección, do que víamos as imaxes agora, e dixe despois, a quen defendes neste caso, a afección ou o adestrador? El está evidentemente dando por sentado que hai un enfrontamento, pero nesa primeira parte, pensas que pode chegar a haber un enfrontamento entre Ricardo e o plantel polo que pasou onte no Roxo? Para nada, creo que estamos todos moi unidos, tamén ca afección. Ricardo é un entrenador moi cercano cos xogadores, e creo que non vai haber problema con ninguén. Vale, e por último, xa volvendo unha das que temos tamén no Facebook, pero tamén preguntábamos no Facebook, dinos Michael Trianas, pregúntache pola política de canteira do Deportivo e o trato do Deportivo os da casa. É dicir, parecelle que xogadores como Mael, como Insua, como Robert, como Bergantiños, como a Rochela ou Juan Carlos non valían para o Deportivo, pero sí que valen os que están agora? Bueno, eso che digo, bótese de menos ao tema da canteira así no Deportivo. Ver un par de xogadores, eso sí que é algo de envexa co Celta, pode haber, porque ves xogadores que compiten e todo eso. Hai xogadores que podían dar o nivel, bueno, as circunstancias de non sei que houve fixaxes ou que sexa, non confiaron, pero bueno, sí que hai que ver os xogadores que hai tamén na canteira, porque non todos poden subir ao primeiro equipo, pero bueno, gustaríame ver algún no primeiro equipo, sí. Vale, e a última xa para avanzando un pouco o que seguramente ven con Timi, dinos cal foi para ti o partido máis especial, que igual podemos deixarlo para despois, pero dinos José Ramón Giao, e o xogador máis difícil o que te enfrontaches? O partido máis especial sempre, bueno, o debut ali en Sevilla. O xogador máis difícil, primeira división, a verdade é que todos son moi difíciles, pero bueno, eu que sei, Diego Costa é un xogador que custou moito cubrir por a súa envergadura, a súa forza, Forlán, Agüero, esos xogadores pois son de talla mundial e son difíciles. Bueno, deixemos alguna cousiña máis para despois. Haberá na reta final, Por suposto. Fenómeno. Bueno, pois imos continuar con ese repaso a xornada nas